Pois moi bo día a todos e a todas. Moitísimas grazas por estar aquí noutra conferencia. Ademais que é a derradeira do mes de xullo xa para afrontar o mes de agosto. Se atendemos ao montante total mobilizado, pois é unha das xuntas de gobernos máis significativas. Así que esta semana aprobamos máis de 9,1 millón de euros para o deporte, a mocidade, as familias, a mellora das infraestructuras, o fomento do emprego e o impulso da eficiencia enerxética. O detalle, preto de 120.000 euros para os clubes deportivos que participaron na Copa Diputación de Fútbol Femenino e Masculino, preto de 240.000 para o Erasmus Plus, máis de 300.000 para activar o programa Lecer en Familia 2026, máis de 1,7 millóns de euros para a obra de mellora da mobilidade peonil na estrada provincial Marco Tomeza Figueirido, preto de 2,2 millóns de euros para o proxecto Mais Emprega nos concellos e máis de 4,2 millóns de euros para impulsar iniciativas de eficiencia enerxética nos concellos da provincia. E logo, xa fora da orde do día, porque hoxe tamén hai pleno ordinario correspondente ao mes de xullo, abordarei as cuestións que imos a tratar nese pleno que se celebra a partir das 12 da mañán. E comenzamos, e facémolo de novo, falando de deporte, porque aprobamos as axudas por valor de 120.000 euros para os clubes de fútbol que participaron na Copa Diputación de Pontevedra. E trátase axudas que van desde os 175 euros que reciben os clubes que xogaron a fase previa ata os 6.500 que foron os clubes que chegaron á final. E como saben, na parte masculina alzou a Copa Diputación o Club Deportivo Cultural Areas e na femenina o do Maio Fútbol Club. Así que teño que decir que nos sentimos moi orgullosos de recuperar esta competición. Como tamén habemos de decir que goza este trofeo dunha enorme popularidade e que merecía a pena seguir entregando estes premios máximes e nestes 2 anos estamos a demostrar que somos a Deputación e a provincia do deporte. E agora pasamos a falar da formación da mocidade, porque aprobamos as axudas para a sexta mobilidade do alumnado participante no proxecto Erasmus Plus por valor de preto de 240.000 euros. E con estes recursos, 36 mozos e mozas que estudaron ciclos formativos de FP na Estrada, a Illa de Arousa, As Neves, Pontevedra, Tui e Vigo, van poder completar a súa formación no estranxeiro. En concreto, partirán en setembro e outubro cara a Italia, Francia, Portugal, República Checa, Malta e Irlanda, onde estarán un mínimo de 90 días. E as axudas que van a recibir oscilan entre os 4.466 euros e os 6.811, en función do número de días da estancia, do país de destino e tamén da distancia. Así que, a semana pasada, aprobábamos 100.000 euros para que 100 alumnos e alumnas dos campus de Vigo e Pontevedra da Universidade de Vigo completen a información no estranxeiro. Esta semana sumamos outros 240.000 para que poidan facelo estudantes de formación profesional. En definitiva, 340.000 euros nunha semana, porque a nosa mocidade, o PIAR desta provincia, queremos que sexa a mellor preparada da historia e tamén que teña un maior coñecemento posible para afrontar os retos de futuro. E falamos agora dun programa que lanzamos o ano pasado, neste primeiro mandato, que está centrado nas familias da provincia, que tuvo un éxito rotundo. E trátase do Lecer en Familia. Porque hoxe activamos a edición do 2026 desta iniciativa que vai a contar cun orzamento de máis de 300.000 euros. Con este recurso, imos ofertar 3.000 prazas para que as familias con menores a cargo poidan disfrutar das establecementos hosteleiros da provincia. E desas 3.000 plazas, 50 serán en réximen especial, que están subvencionadas ao 100%, e 2.950 en réxime xeral. Aquí, para os maiores de 12 anos, estarán subvencionadas en 60 euros, de 3
a 12 anos a subvención será de 30 euros e para os menores de 3 anos estarán subvencionadas ao 100%. E ao igual que en ocasións anteriores, este programa vaise a desenvolver en temporada baixa, con estancias dunha noite, en fins de semana, períodos non lectivos ou vésperas de festivo, e en establecemento hosteleiros como poden ser os spas, balnearios e talasos ou todo tipo de hotéis en zonas urbanas e rurais. E agora, unha vez contratada a empresa, publicaremos as bases do programa e despois abrirase o prazo para que todas as familias podan facer esa solicitude. Apertura de prazos que iremos informando chegado o seu momento. E o noso obxectivo pois é que todas as familias da provincia desfruten deste programa con estancias de fin de semana para reforzar os lazos familiares nun ambiente de convivencia. E agora pasamos a falar de mellora de estradas provinciais porque no que xa adiantou o vicepresidente esta semana nunha visita que realizou a Tomeza, pois vai a recibir un impulso moi importante porque aprobamos o expediente para a contratación das obras da estrada provincial EP 0002 Marco Tomeza Figueirido. Naqui imos investir máis de 1,7 millóns de euros. Era unha actuación moi demandada pola veciñanza, que coincide ademais cun treito do camiño portugués a Santiago, e unhas obras que van a estar financiadas o 80% pola Diputación, preto de 1,4 millóns de euros, e o 20% restante polo Concello. E seguimos. Neste caso, pasamos de infraestructuras a fomento do emprego, porque hoxe aprobamos as bases reguladoras e a convocatoria do proxecto Máis Emprega nos Concellos, dotado con preto de 2,2 millóns de euros. Trátase dun programa para dotar os mozos e mozas desempregados da provincia dunha primeira experiencia laboral e, en concreto, vai a supor 130 contratacións laborais dun ano de duración e baixo a modalidade formativa, baixo a modalidade de contrato formativo nos concellos de menos de 50.000 habitantes da provincia. Como se van a repartir? Os concellos de menos de 3.000 habitantes, 11 en total, van ter a súa disposición un contrato. De 3.001 a 10.000 habitantes, 25 concellos van a ter a súa disposición 2 contratos, e os demais, e os que son entre 10.001 e 50.000, aí poderán solicitar ata 3. En calquera caso, o salario non pode ser inferior ao 70% para o seu grupo profesional a nivel retributivo correspondente ao nivel de estudio e ás funcións desempeñadas. Así que seguimos sumando e avanzando con proxectos para fomentar o emprego que supoñen ao mesmo tempo mellorar a calidade de vida da nosa veciñanza, e así pois é como facemos que a provincia vai a máis. Xa unha última cuestión que ten que ver ca Xunta de Goberno, que ten que ver con recursos que vamos a destinar para impulsar a eficiencia enerxética na provincia. Trátanse de máis de 4,2 millóns de euros que beneficiarán a 38 concellos da provincia para instalar paneis fotovoltaicos. Hai uns días mantivemos un encontro aquí no Pazo Provincial con alcaldes e alcaldesas destes 38 concellos beneficiarios no que puxemos en valor a importancia do traballo en conxunto, porque ese traballo en conxunto de concellos, Diputación, foi o que fixo que fóramos a administración local que máis recursos europeos conseguíramos para impulsar estas actuacións que sitúan a provincia como pioneira en canto a eficiencia enerxética. De feito, deses 4,26 millóns de euros que vamos a mobilizar na provincia, 2,42 os conseguimos do IDAE, case 1 millón de euros vai facer a aportación a Diputación e 900.000 euros os concellos. É uns recursos que nos van a permitir, como xa informamos, que haxa un aforro estimado ano dun total de 663.000 euros. O cal, pois, tamén é unha boa noticia a efectos de que vai a supoñer unha importante reducción das emisións de CO2 e que nos vai a seguir permitir traballando
en construir unha provincia máis eficiente. Este proxecto vaise a distribuir en 5 proxectos dos que vos vamos a ir informando detalladamente nas notas de prensa que enviaremos ao longo da mañá. E logo, no que ten que ver co pleno, decir que vamos a aprobar unha modificación de crédito por valor de 950.000 euros para financiar en gran parte aos proxectos que vos indicaba anteriormente, os referidos ao programa Máis Renovables. E logo hai outras subvencións específicas para turismo, cultura e deporte. Outra das cuestións que van a pleno é un acordo para adquirir o dereito de uso dos terreos de Príncipe Felipe pertences á comunidade de Montes de Mourente. Unha proposta para incorporar a Diputación á Fundación Galicia Europa, a aprobación do proxecto construtivo de mellora da estrada EP 6007 Agolada, Cercio, Estrada, Rodo, Brántega, no Concello de Lalín, case 615.000 euros. Tamén o da mellora do treito Baiona-Lourenza na EP 2203 por case 1 millón de euros. Aprobaremos tamén a ordenanza da Oficina Tecnolóxica de Asistencia aos Concellos, pioneira en Galicia, que vai a prestar, entre outros, servicios de ciberseguridade aos pequenos concellos. E no apartado das mocións debateremos 3. 2 do Grupo Provincial do Partido Socialista sobre o 150 aniversario do nacemento de María Viñals e para solicitar a mellora do transporte interurbano. E, por parte do Grupo Mayoritario, ou do Partido Popular, solicitarlle, a través dunha moción, ao Goberno Central o desbloqueo da dragaxe do río Lérez. E, pola miña parte, pois era o que tiña a ben trasladarlles, e se teñen algunha pregunta que facer, pois se podo, e sei gustosamente lles resposto. Si están funcionando todos ao 100%, todos todo o parque provincial, se realmente ese aumento de persoal que se falou varios meses que se está facendo, un pouco como está a situación. Sí, un tema de actualidade, entendo a pregunta. No que se refire aos 4 parques do Consorcio Provincial de Bombeiros dependentes da Diputación de Pontevedra e tamén da Xunta de Galicia, aquí, pois, se miramos a vista atrás, a fai 2 anos, que foi cando chegamos nós, había unha problemática moi grande que desde a Diputación, por non ser capaz de abordar, todo eso, pois, en base ao diálogo. Nós tiñamos claro o problema que había e desde o primeiro momento pois empezamos un diálogo constante hasta case a parte final da man de todas as diputacións de Pontevedra que motivou chegar a un acordo importante cos traballadores do Parques Bombeiros, neste caso da provincia de Pontevedra. E por primeira vez na historia se asinou un convenio colectivo o cal nos sitúa en principios deste ano 2025. Aí se contemplaba unha serie de melloras, e entre elas incrementar a plantilla. Administrativamente só ten uns prazos, é na parte na que estamos, de cara a que, é dicir, no período máis breve posible, se podan ir facendo esa incorporación de efectivos ás plantillas dos diversos parques comarcais. Pero, insisto, é dicir, aquí está condicionado polo tema de todos os pasos administrativos que hai que facer para iniciar esas contratacións. Non vai haber un paso atrás no que se refire á contratación e a outras melloras que teñen e se benefician os propios traballadores e tamén os propios parques que lanzamos a redacción de proxectos para aplicar e realizar melloras no que son nas instalacións. E logo, pois, o escenario típico destas de xullo, agosto, ou Nadal, os traballadores teñen os seus dereitos, teñen dereito a vacacións, días por asuntos propios e demais, que pode, pois, que alteren algún momento pois o funcionamento normal ou de máximos de calquera parque da provincia. Sí, home, pode haber... Bueno, o tempo real, ahora,
10:30, pois non che podría confirmar por si pode haber algunha circunstancia a veces de que non pasa só no tema dos bombeiros, sino en moitos servicios que, oye, pola mañán pois hai unha baixa ou calquera cousa, por enfermidade, automáticamente motiva pois ter que o retén baixa dos números mínimos exixibles para abrir o parque e se acumula, pero en todo caso, pois estánse dando cobertura. Eu mesmo onte estiven ás 2 da mañán no incendio da Cañiza, ali pois estuvo un retén do propio consorcio do bombeiro provincial, é dicir, que estamos acudindo ali onde se nos chama e por toda a provincia. Sí, efectivamente, nós a previsión do pleno que se vai a celebrar hoxe xoves, cando habitualmente pois é o último venres de mes, coincidía co 25, e falado ca oposición, pois xa fai un mes e medio, fixamos este día, este xoves, ás 12 da mañán. En ese intervalo, tamén a presentación dunha moción, neste caso no Concello de Forcarei, onde legalmente está xa tipificado que debe ser o 10º día ás 12 da mañán, fai que haxa esa coincidencia en a que, teóricamente, unha compañeira diputada, Belén, vai sair elixida alcaldesa de Forcarei. Eu estou convencido de que Forcarei vai gañar, porque, oi, hoxe aquí vai a gañar a estabilidade fronte ao caos, a gobernabilidade fronte á incapacidade e a unidade fronte á división. E iso sempre é boa nova, sobre todo para esos veciños de Forcarei que ata de agora permanecían como espectadores ou reféns dunha parálise política do PSOE. Coñezo moi ben a Belén Cachafeiro e sei que non lle van chegar as horas do día para que todas esas forzas, ilusión e ganas e idade e humildade pois vai a retomar o rumbo deste Concello de Forcarei, onde veñen de 6 anos, donde todavía estaban traballando cos orzamentos do Partido Popular, donde no ano 23, cando toma posesión, ata que hoxe era actual alcaldesa, un concelleiro do seu propio partido expulsa, donde fai escasamente un mes o seu tenente de alcalde abandona o goberno, ademais cunha frase que dixo que había unha falta de xestión preocupante. En definitiva, que nós somos o partido das solucións e a Forcarei, pois hoxe se lle abre unha nova ventá de solucións e de que prevalezca ante todo e sobre todo os intereses dos veciños. Moi ben, moitas grazas. Veña, vemos.